A Real Academia Galega acaba de publicar un estudio da Universidade de Santiago que di que máis do 70% do profesorado impartiría as matemáticas en galego se puidese. Por que non pode? Pregúntolle a un profesor de matemáticas. Pois porque desde hai 16 anos xa, desde 2010, está en vigor un decreto, que é o decreto 79/2010, que impón a lingua nos que teñen que impartir determinadas materias e expresamente proíbe que se poidan impartir en galego as materias científicas, matemáticas, física e tecnoloxía. É algo que vai en contra da vontade de moitos docentes. Entón non é un decreto de plurilingüismo, Non, mas claro. ben parece que é o decreto de monolingüismo, monolingüismo porque os español. datos actuais indican iso. Sí, eu teño coincidido con compañeiros de matemáticas que galego-falantes que quererían dar as aulas en galego, pero que por medo a represalias ou que a Consellería tome medidas disciplinarias, pois deciden a dar as aulas en español renunciando a que a súa lingua propia deste país, vai. A súa lingua teñen que deixala Teñen que fora deixala da escola, fora. a súa lingua da súa vida teñen que deixala Efectivamente. fora da porta da escola para comunicarse co seu alumnado galego. Galego, algo que non ten sentido mire por onde se mire. Claro, claro. Claro, é un grave problema de cara ao futuro da lingua, non só de cara ás materias en concreto, das que falamos, senón tamén de cara ao futuro da lingua. É que realmente todos os estudos que coñecemos hoxe en día deixan claro que a menor exposición ao galego, é dicir, a menor exposición a aprender en galego, implica unha menor competencia. Sí, en 2026, calquera docente en activo no ensino público pode constatar como hai alumnado que remata a súa escolarización obrigatoria, a ESO, e incluso o bacharelato, e ten serios problemas para expresarse en galego, co cal o ensino público non está garantindo un dos obxectivos polos que debería loitar, que sería que todo o alumnado saia competente no idioma do país. E o goberno non está cumprindo as súas obrigas, respetando a Lei de Normalización Lingüística, o Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega, a Declaración Universal dos Dereitos Lingüísticos... Etcétera. Por eso habería que comezar xa con derrogar o decreto 79/2010 e que se poidan impartir en galego as materias científicas para, polo menos como medida necesaria, ainda que non suficiente seguramente, pero hai que comezar por aí. Exactamente.